E o mesmo frente a situacións agobiantes, angustiantes que está pasando moita xente neste país, e me vou a referir a estafa que están a sufrir miles de aforradores galegos cas chamadas participacións preferentes. Vai a facer algún movimento, verdad, para defender os intereses desta xente? Estafa. Por que é unha estafa a que están sufrindo estas persoas? Estafa que fixeron, dende logo, os responsables no seu momento das caixas, tamén os directivos da Banco de España que o permitiron, e, dende logo, unha Comisión Nacional do Mercado de Valores que non pode limitarse, como no caso tamén do Ruiz Mateos, etc., a advertir non se sabe que cunha letra pequena. Non é de recibo que manteñan a xente nun corralito, porque iso, teño que decir, é violencia. Violencia contra as persoas. Violencia de guante blanco, pero violencia. E o señor Núñez Feijóo, como presidente da Xunta, tampouco pode pasar olímpicamente, xa digo, da situación agobiante, angustiosa, pola que están a pasar, pois, miles e miles de aforradores galegos, non?